A Deputación outorga 30 axudas para financiar investimentos e actividades medioambientais. As achegas impulsarán proxectos como campos de voluntariado neste ámbito ou brigadas de A Deputación da Coruña apoiará unha trintena de proxectos centrados no desenvolvemento e actividades e investimentos enfocados no ámbito medioambiental. Haberá dúas liñas de axudas dotadas en total dun investimento de 275.000 euros. O Boletín Oficial da Provincia publicou a concesión provisional das subvencións, que van 2.000 aos 15.000 euros por entidade beneficiaria. A través destas de achegas financianse proxectos como campos de voluntariado de educación medioambiental, brigadas de seucalizadoras, defende o mar a través do surfing ou custodio do territorio e educación ambiental. No apartado de investimentos, a Deputación destinou 100.000 euros para financiar a adquisición de aplicacións informáticas, terreos e bens naturais, construccións, maquinaria, ferramentas, mobilario ou elementos de transporte. Por outra banda, investironse 175.000 euros para apoiar o desenvolvemento de proxectos de actividades no eído medioambiental financiado con este orzamento, os bens e equipamentos para levar a cabo a acción alugueiros e cánones traballos realizados por empresas, primas de seguros para as persoas que participen, publicidade, soldo, seguridade social e desplazamentos. O deputado responsable da área de transición ecolóxica e medioambiente, José Ramón Riobo, subliñou que nun contexto como actual estas subvencións contribúen ao cuidado do planeta, co fin de defender o medio ambiente e protexer e mellorar a calidade de vida das persoas.